A Fundación Rosalía de Castro presentou onte en Ribeira a publicación da 8ª edición da revista Follas Novas, dedicada á escritora, á súa obra e á súa vida. O Centro Cultural Lustres Rivas foi testemunha do acto de presentación da 8ª revista de estudos rosalianos Follas Novas, unha publicación que nesta ocasión conta co patrocinio do Concello de Ribeira. No acto estivo presente o alcalde do Concello, Luís Pérez, que afirmou que con esta colaboración saldábase unha débeda histórica coa Fundación. Hoxe, con esta publicación desta revista Follas Novas, a número 8ª, creo que facemos xustiza, porque o Concello de Ribeira non tiña colaborado antes coa Fundación Rosalía de Castro. E creo que para un concello importante do noso país como é Ribeira era unha débeda que tiñamos que saldar. E como ben dicía Alicia, dende o pasado 7 de xullo, onde hai un novo goberno, pois tamén hai unhas novas directrices, unhas novas ideas, e tamén a normalización lingüística é unha das cuestións importantes que temos que atallar como goberno municipal. O presidente da Asociación Rosalía de Castro quixo destacar a felicidade que supón presentar esta nova edición en Ribeira. É un día moi importante tamén para a Fundación Rosalía de Castro, que se vexa que un concello tan importante, non só da Ría de Arousa, sino de Galicia, apoia a Casa de Rosalía e apoia esta súa publicación anual. É importante que se vexa que Ribeira está tamén na Casa de Rosalía. A figura desta autora galega traspasa fronteiras e dende a asociación aseguran que cada vez é un maior referente. Insisten en que a súa casa está en Padrón, mais que toda Galicia únese a través da escritora. A Casa de Rosalía é unha casa comunal, é unha casa que nos une a todos, e non por non falar da figura da propia Rosalía de Castro, que é un emblema dunha poeta nacional que claro que efectivamente naceu en Santiago, criouse en Padrón, estivo na Coruña, estivo en Madrid, publicou en Vigo, publicou en Lugo, pero que Rosalía represéntanos a todos. Esta unión, insistían, debe ser respaldada e apoiada polas institucións, que nes teñen a obriga de coidar e defender o patrimonio material e inmaterial do territorio, unha postura na que concordaba o executivo da corporación. Todas as administracións temos que traballar na promoción, no desenvolvemento e na publicación de textos que alenten a outras xeracións a seguir falando galego, a que coñezan a nosa historia e, sobre todo, a historia dunha autora que eu creo que é unha autora nacional, non? É unha das autoras máis importantes que ten a nosa literatura. Para rematar, o director da revista, Xosé Luís Axeitos, e a membro do Consello de Redacción, Pilar García, pechaban a cita analizando a evolución da publicación, o traballo que conleva e a dedicación do equipo para manter viva a pegada de Rosalía de Castro e coñecer cada vez máis en profundidade a súa obra, vida e historia. Ademais, insistiron en que se trata dunha publicación plural na que participan estudosos de diferentes partes do mundo. A revista nace con varios apartados, ten distintas modalidades de texto para facilitar que se poida abordar desde a crítica literaria, pero tamén desde o ensaio, desde unha parte máis periodística e sempre en relación co mundo rosaliano, é dicir, Rosalía, a súa familia, Murguía e, lóxicamente, o país, non? É dicir, que verán que hai aquí artigos de todo tipo, non?